de España como nos reinos en donde él era virrey. Por tanto, podemos decir que foi o primeiro exportador dos vinos. Outro dato histórico que fala da tradición vitivinícola da comarca é que a filosera, que foi un insecto que devastou por completo o viñedo en Europa, penetrou en Galicia desde a fronteiriza comarca portuguesa de Trás-os-Montes, desde Portugal a Vilar de Bos e desde Vilar de Bos estendeuse ao resto de Galicia. España foi no ano 1878, por tanto, en Galicia produciuse un pouco máis tarde a entrada da filosera. Os lagares, non sei se tivestes a oportunidade de ver algún lagar, supoño que sí, e se non, sería interesante pois que vos puderas acercar para verlos e permiten chegar ao día de hoxe en perfectísimos estados de conservación. Na nosa día están localizados en torno a 60 lagares con distintas formas circulares, formas ovoides, formas rectangulares, que son mayoritariamente os que teñen formas rectangulares, e ceballas, ou ben para a extracción de aceites ou grasas vegetais ou minerales. É unha característica que están sempre localizados xunto aos vinos. Por que? Pois é sencillo levar as uvas desde o viñedo ata as adegas.